Os membros da formación política Veciños Independentes da Pobra recolleron as demandas dos residentes na zona do Cagulo que reclaman unha mellora da vía que conecta co Inferniño e chega ata a estrada principal na Ponte Barbanza. Tramos que peor están, non estamos dicindo de asfaltar absolutamente toda, porque non toda está mal, pero si os peores tramos onde están máis bacheados, pois que sí que se faga un pequeno arreglo. Como ven sendo habitual, digamos que este arranxo xa o solicitamos por escrito no seu momento, fai un ano e medio, como sempre, eles sempre se excusan no COVID, é que non fixeron absolutamente, é que non tuveron recursos para atender nada máis. De feito, eles mesmos admiten que a súa inversión no 2021 foi de 280.000 euros, é dicir, moi pouco, o que representa un 12% do que tiñan presupuestado. Entonces, bueno, eu volvo a dicir o de sempre, o que lle digo aos veciños, que é compatible, foi compatible en moitos sitios atender o COVID e seguir atendendo o que é o mantemento. Outra demanda tamén na parroquia de San Isidro refírese a mellorar o acceso á fonte de San Paio, que se atopa moi deteriorado ante o constante tránsito de vehículos pesados. A carretera de San Paio arreglouse creo que foi no ano 21 ou no 20, se non me equivoco, un tramo que nós lle solicitamos, que era o que peor estaba, o de cerca da fonte, pero debido a que é unha estrada que moitos camións pesados van a coller madeira, pois é verdad que ten en ciertos tramos que a carretera prácticamente de lado a lado pois está totalmente desfeita e chea de pedras. Entonces, o que tamén lle queremos solicitar desde aquí ao equipo de goberno é que esos tramos que peor están e que dificultan que a xente poda ir a esta fonte, que como decimos é moi transitada, pois que o arranxe. En caso de ser unha estrada pois compartida de titularidade, pois que fale ca administración competente para poder levar a cabo o arranxo. Dende VIP tamén solicitan, segundo lles trasladaron os veciños, unha maior frecuencia na limpeza da maleza nas cunetas, posto que actualmente tan só se realiza unha vez ao ano.